Cando alguén comete un delito debe cumprir unha pena, pero esta obviedade desdebúxase algo cando o infractor é un menor. As infraccións penais cometidas por rapaces entre os 14 anos e os 18 medraron en Galicia o ano pasado ata máis de 1000 delitos e faltas, segundo o Instituto Galego de Estatística. Case 600 menores, 588 foron condenados por diferentes delitos en Galicia no 2024, segundo o Instituto Nacional de Estatística. Supón un incremento do 27,2% e entre os que máis aumentan os cometidos a través das redes sociais. Desde os 14 anos, o neno responde polos delitos tipificados no Código Penal. Entre 14 e 18, depende o feito delictivo que podan cometer, hai unha serie de, non se chaman penas, chamanse medidas. Pos temas graves, incluso pode ser un internamento en régimen pechado en un centro, un régimen semiaberto, eso quere dicir que teñen que estar ali unhas determinadas horas, pero despois poden salir a seus domicilios, pode ser traballos en beneficio da comunidade. Un neno menor de 14 anos nunca sentará diante dun xuíz. Un tema xa a nivel, digamos, servicios sociais. E sexa cal sexa a idade do menor, calquera tipo de responsabilidade patrimonial vai recaer sempre nos pais ou titores legais. Se un neno ou unha nena queima un vehículo, hai que indemnizar ao propietario do vehículo, non? E aí responden tamén solidariamente os pais, os tutores. A responsabilidade civil dos pais é igual a de menor de 14 anos que o de maior de 14 anos. Quer dizer, os pais respondemos das accións ou omisións que cometen os nosos fillos cando teñen menos de 18 anos. 8 anos de internamento nun centro é a pena máxima que se lle aplica a un menor por un delito grave como un homicidio. Cando alguén dice, non, o menor de 14 anos comete un delito que internen 15 anos. Non pode ser eso, vale? Porque en ordenamento penal en xeral, pero en particular en a lei penal do menor, unha das funciones principales é a reeducación e a rehabilitación do menor que comete o delito, e non nos podemos esquecer deso.